Máquina de selado ao baleiro totalmente automática con todo o corpo de aceiro inoxidable, principio de arranque e sistema de control PLC. Utilízase para varias formas de botella de vidro con tapa de lata que rechea salsa de condimento, mermelada, salsa, froita enlatada. Adopta un tapón automático de rosco ao baleiro nun alto grao de automatización. Ten as funcións de tapa de rosca ao baleiro e tapa de rosca común, compatible con 3 tapas de baioneta e 4 tapas de baioneta. Excelente rendemento de tapa para garantir a taxa cualificada de produtos.